Pois bueno, continuamos despois da despedida de Juan. Continuamos aquí os tres, o tridente de dianteiros titular. Compañeira Sara, ti que nos que tedes que contar hoxe? Pois, a ver, eu como sempre vou un pouco por detrás á hora de xogar, como Buah. sempre digo, em, volvín comezar o Elden Ring, pero esta vez tomándome un pouco máis en serio, porque levaba vendo durante días e días e días ao meu mozo xogar, escoitar lore, e falar do lore, e estar, non sei, moitísimas horas seguidas xogando, e eu en plan: "Que pasa? Que pasa? Que non entendo, que pasa?". Claro, porque eu despois de Bloodborne, como que non quería outra cousa de From Software que non fose Bloodborne. E parecía máis un Souls normal que algo un pouco máis rápido como era Bloodborne e demais, e non estaba tan interesada no lore, pero a medida que estiven un pouco escoitando de refilón e demais, comentábame cousas, foronme dando un pouquiño máis de ganas. Eu vin a comezar con con outra Mm. actitude de vou explorar ben en vez de ir a matar, que é o que fago moitas veces, que non debería, pero é o que fago moitas veces. E, e a verdade é que é un pouco outro xogo, porque non ves se te centras un pouco no que é no mundo, que tampouco é moi difícil, pero eu obcécome moito. A verdade é que o xogo ponte a situación moi sinxella, porque todos os hai un montón de NPCs que non sabía, porque agora tamén vou mirando un pouquiño unha guía, porque ao final descubrir o lore de un xogo de From Software, aínda que este un pouco máis explícito neste xogo, segue sen ser moi sinxelo. Em, hai un montón de NPCs, un montón de persoaxes coa súa propia historia, co lore, con 80 deuses distintos, cousa que lembra un pouquiño a Bloodborne, e gústame. E non sei, agora estou mirando todo moitísimo máis. Tamén disfrutando máis do todo o que ofrece o xogo en sí, porque antes ia un pouco con mentalidade de hit good, non? Ía a forza e non invocaba nin nada. E agora estou con outra mentalidade de, vale, este xogo está máis invocado nas invocacións, na no cooperativo e demais, vou intentar darlle un A pouco veces. unha oportunidade a esa clase de mecánicas. E faise, na miña opinión, máis ameno, máis vivo todo. Sí, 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 sí. É que eu creo que Elden Ring pecou... Bueno, Elden Ring non é perfecto. Entón, é moi longo. É que é Sí. brutalmente longo. É dicir, é moi vasto, é enorme. Cando crees que estás no final, bueno, saberá, non se acaba, é que non se acaba nunca. Eu creo que ese foi o pecado del Elden Ring, de ser demasiado. De ser demasiado. E dende o principio demasiado. Creo que ademais o collemos no seu momento con excesivo hype. Non para vender que isto faga o peor o xogo, senón que queríamoslo pasar, queríamos verlo todo, queríamos ir como a piñón, ¿no? De pum, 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 pum. E a min pasoume, A min pasoume con Elden Ring de que hai un momento en que o abandonei e logo volví a empezalo e aí foi cando xa acabei, non? Como ben, o que diste, con un poquinho máis de calma, coñecendo, dicindo, bueno, veña, tranquilidade que hai xogo e para adiante, pero sí que é moi bestia o xogo, é destes que asustan e hai un momento en que te ves tanto que dis, tío, xa está, paso, sabes? E tes esa conciencia de que teño que verlo, teño que ir a todo porque Miyazaki, porque From Software, Dios, e tengo que ir al mundo de do baixo terra que hai, e que eu acordo esa sensación, hai un momento, hai un mundo, bueno, hai unha fase, hai un nivel que é subterráneo, non? É cara abaixo, é Sí, como sí. moita luz e tal. Bueno, vas por un ascensor, eu acordo de estar baixando por ese ascensor e dicindo, mi madre, isto onde va? O centro da Terra. Chegas ali e ves que hai un mundo casi tan grande como de arriba e dis ti, basta, xa abonda. Non pode ser. Bueno, a mí deume algo, de verdad, que lo digo, que me dera algo naquele momento. É demasiado. Lembro que falaches moito diso no podcast, É lembro. demasiado Elden Ring. E creo que moita xente lle pasou isto e creo que moita xente logo volveu de segundas en plan de, bueno, veña, cabeza fría, vou a pasarme a historia, vou ir cara adiante, sabes? Non tanto veña, vamos para lá. Ou xa directamente con algunha guía ou con alguna build de, vou de mago, pero vou pillando disto e así me fago mago e teño claro o que vou facer e como loitar e non me desespero, coñeces os xefes. Eu creo que nese sentido axudou moito o tempo Elden Ring de que teñamos claro, inda que perdes a esencia de non teño ni idea do que estou facendo, é que creo que esa sensación de non teño ni idea do que estou facendo, o can ali non, co ordenador, creo que lle ven moi ben
a xogos como Red Dead Redemption 2, creo que Elden Ring sentíamonos excesivamente perdidos ás veces de non sei que fago aquí. O sea, non sei, porque creo que as recompensas e a sensación de exploración non era tan bonita como no Red Dead. Igual estou mandando un triplo, pero esta é a miña opinión. Con Elden Ring se ven aí esa exploración a veces dis xa, pa que tanto pa isto, pa unha espadiña que non vou usar ou non sei, Non sei se iso, pero tamén eu, a lo menos dentro de min e de xente coa que falo, noto certa tendencia de que eu cando era máis nova dicía, buah, open world sandbox e a perderme dentro dese xogo. E agora a mí Sí. xa non me apetece un mundo tan grande. O que dicías ti agora mesmo do ascensor, pois eu non xoguei o último Zelda, porque me agobio. Prefiro algo que sexa asequible, algo que poida Claro. abarcar, algo que me tarde unha semana en pasalo, e punto, porque a vida é É a que que iso é, existe, temos iso unha existe, idade. está estudado e que é verdade. O sea, eu son o primeiro que cando veo un open world digo, con calma. Pero claro, isto era Que Elden preguiza. Ring. Sí, o Sí. sea, o Zelda pasei, no, pero o segundo. Pero recoñezo que tamén Sí. dicindo, vamos tirar, non? Vamos tirar porque senón isto no faise bola e no noso nivel de vida que falo de traballo e de todas estas cousas, é certo que é moi Claro. difícil sacar 55 horas, 60 horas, 70, 80, 120 horas pa un videoxogo. É moi difícil. Que estás en pandemia e dis, vale, guai, non teño nada que facer, É moi non podo difícil. sair á rúa, guai, pero... Pero a maiores diso, creo que hai xogos onde sí, poño o exemplo de Red Dead porque sí que me pasou de me da igual, estou aquí, estou guai, este open world, sí, sabes, como que vese vivo o mundo. Hai unha viveza indescriptible ou improgramable para ningún outro estudio. Elden Ring ten un mundo moi grande, pero para mí non está vivo. Esa é a diferencia. Hai momentos que sí, pero ao pouco que coñezas o mundo de Elden Ring hai un momento en que dis, É máis xa están hostilo facendo mellor que outros mundos, porque están está facendo todo a la, intentando é que matarte. están facendo, os soldados están no mesmo sitio, están facendo a patrulla, a caravana está aquí, bla bla bla, farmeas alma. Non é un mundo tan Sí. vivo ni tan aleatorio como pode ser un Red Dead ou incluso un Zelda de cando en vez, quero decir, o sea, non ten ese componente tan vivo. Sí. É algo máis, é moi grande, é brutalmente grande, e a primeira vez que pasas por aí é sorprendente. A segunda pode usar, a cuarta vez, terceira xa dis, isto está aquí a caravana, é que xa mo sei, simplemente como un GTA moi daquelos, non, do Vice City, San Andreas, moi grande, está aquí, pero acabas aprendendo as rúas e acabas aprendendo cada píxel, pois en Elden Ring pode pasar un pouco parecido. Cousa que en 2024, 2023, etc., pois xa o vivimos. Entón eu creo que por aí hai algo que perde a experiencia de Elden Ring en mundo aberto. Xa digo, logo hai momentos brillantes, eu sempre dixen, o mellor del Elden Ring é cando estás nun castelo ou cando volves á esencia máis Souls, que é precisamente eses castelo. O primeiro castelo pareceume maravilloso, non? Os xefes están conseguidos, a ambienta brillante, non? Pero é moi longo. O problema del Elden Ring está el mismo, é que é moi longo, é que sempre o direi. A ti, E que a máis ti tamén cousas, se che fai bola, Sara? A min fíxome gracia o que estaba a comentar porque na primeira vez, por exemplo, pasei do castelo, pasei dos dous primeiros bosses que están no castelo, seguín avanzando e perdínme tanto dentro do mundo, físicamente, non mentalmente, que pasou unha cousa moi rara e que desconectei do mundo, do xogo, quedeime un pouco como fría con todo o que me tiña de ofrecer. Era tanto Sí. que a miña cabeza dixo, pois non me Sí. interesa tanto de golpe. E o Sí. meu mozo, que o rematou e gustoulle moitísimo o xogo, fíxome gracia porque estaba a comentar que era enorme o mapa e que era descomunal, etcétera, etcétera. E cando el pensaba que xa vira todo, porque xa viu 2 aumentos do mapa, por así dicillos, din, é que aquí hai unha illa, e podo ir á illa, e hai máis mapa. E eu flipei, en plan, máis mapa aínda. Sí. É Pero que é así, pero o problema é cando xa no late game, cando sigues ampliando o mapa, ti necesito acabar isto. De verdad, esa hai foi a un momento no xogo sensación que de dis, exactamente necesito rematar este xogo, necesito rematarlo, pero incluso por unha cuestión de quero acabar o xogo. En plan, un xogo ten Sí. un principio e un final, non? Ou polo menos o 99% dos xogos funcionan deste xeito. Empezámolos e acabámolos. E con Elden Ring hai un momento en que tendo esa sensación de videoxogo dis, oye, necesito acabar con este xogo. Porque quero facer outra cousa, porque xa volverei a él con outro personaxe máis pero quero acabalo.
Eu creo que moitos primeiros tries con Elden Ring acabaron en abandonalo e en volver logo ao segundo try e rematar, sobre todo porque cando falo disto moita xente lle pasou e tal, non é tan raro esta sensación. Pero bueno, alégrome de que esteas intentando aí en Elden Ring. Que build, que fas? O sea, que... E agora estou probando, que non o probara ningún outro Souls, a maxia. A maxia. Mola. Son as Eu tamén troido. fixen un mago, Eu fixen un mago tamén na segunda try. Non, fixen na primeira, perdón. Na primeira fun así medio mago e medio cabaleiro. Está guai porque hai moitas máis magias, eu que sei, bueno, eu vino máis divertido que mellor nalgún Souls. Eu creo que aquí había máis posibilidades. Ou polo menos a min pareceume así, máis que en Dark Souls 3 ou tal. En fin. E logo tens que pillarse a Bloodborne, mandarte aí tens que facer o reto, hai un reto no hit que é pasarte todos os xogos de From Software pero do tirón. sí, Sí, aí non a está superado. barbaridade. Aí non está superado. Sí. Existe, a xente superou, non? Sí. A xente está cucú completamente. Cucú. Total, absolutamente. O sea, hai xente que de verdade eu digo, joder, que grande, o sea, porque me parece tan imposible, tan como que además te imagínate que levas 7 xogos ou 6, non sei cantos son en total agora mesmo. Pasaos e fallas no último, e que non sei, tardas horas xa en pasar os varios. Non é brutalmente moitísimo porque depende de como fagas, se con glitches ou non, pero é tocho. En fin, Ana, e ti nos queres falar, supoño, de algo de industria, de despidamentos ou... Eu non esperaba ter que falar disto. Eu non esperaba que isto volvera a ser un tema de conversa no novo ano. Eu pensaba que todo ia quedar no ano pasado, no último trimestre, e que xa está, e que co ano novo pois aparecerían novas oportunidades de traballo e que non ia acontecer o mesmo, pero é que non é que este acontecendo o mesmo, que está pasando de xeito moitísimo máis brutal, porque o ano pasado entre setembro e decembro víamos anuncios de despidos e de recortes e tal. A semana tiñamos 3-4 estudos, agora estamos tendo 3 ou 4 estudos ao día. Dende o 8 de xaneiro, dende o lunes da semana pasada, que comezou o ano super forte. Intentei agora facer unha pequena lista, pero é que non me daba a olla, e tamén é certo que hai moitos estudos pequenos que mellor non os que estamos moito falar deles, non? Pero, bueno, por poñer algúns nomes, temos o estudio detrás de Lords of the Fallen, CI Games, o estudio detrás de Dead by Daylight, que é Behavior Entertainment, que acaba de anunciar que vai despedir a 45 persoas do seu estudio de Montreal. Que se di pronto, porque Boys... canta xente ten ese estudio? A ver, non o sei, pero eu lle botaría creo que... unhas 150 a 200, Como o sea, maximísimo, un 25% ¿no? da... Claro, sí. como maximísimo. É que o que me chamou deste xogo a atención foi iso, decir, hombre, Dead by Daylight tivo seu éxito, Claro. é un estudio, pero non sei se é un estudio indie que entre eu É calculo que ti dis 100, 45 persoas despelladas de YouTube, de Google, e dis, vale. nada, guai. vale, ok. Pero que a mí Pero- si me chamou a cifra neste caso, porque me parece moitísima xente. Los Boys Interactive, o estudio de Embracer, bueno, que penso que está dentro da marca de Embracer Studios, Thunderful Interactive tamén, e logo tamén incluso está tendo ramificacións de fora da industria, porque, por exemplo, Unity 25% da plantilla, que Unity xa viña de despedir un montón de xente o ano pasado e o anterior. Twitch acaba de anunciar que despida 500 empregados, Discord tamén, incluso en VR, Pico, que está anunciando que están facendo tamén modificacións na súa plantilla. Eu non sei se é que se están copiando uns os outros ou é que algo moi chungo está a pasar. Como se chama? GDC, que é Game Developers Conference, que acaba de facer unha pequena enquisa, bueno, pequena, penso que a 3.000 persoas que traen dentro da industria do videoxogo, e desas 3.000 pois sacaron o dato de que o 35% dos desenvolvedores de videoxogos víronse afectados polos despidos. Isto non quere dicir que o 35% dos desenvolvedores de videoxogos foran despedidos, senón que pois o 7% dese 35, bueno, o 7% foron despedidos, un 17% viron os seus colegas, os seus compañeros de traballo que foron despedidos, e outro 11% pois que reportan que están vendo un mogollón de despidos en empresas que están, digamos, o seu redor en outras compañías. Dentro disto, os equipos máis afectados son os de QA, que o 22% da xente que traballa en QA a nivel global na industria perderon o seu traballo, e o menos... Podes explicar, perdón, por se alguén non sabe Perdón, o que é o QA?
quality assurance, a xente que fai testing de videoxogos, por exemplo. Control de calidade, se alguén está nunha Grazas. fábrica de coches, son os control de calidade que miran ao final se o coche ten rayazos ou está listo para venderse. Exacto, son como se chamaba o xogo do que falamos no último podcast do ano pasado de zombies? Ese xogo que non viu un QA. Ningún QA, ese non tivo ningún. Pero que non lle ensinaron nin a portada do xogo, Nada, A vamos. David nada, Ford eso era, non. non? Grazas, a David Ford. Xa os esqueciron como se fora un mal soño. Pois Ese non tivo nada. non viron nin a arte do Non xogo. tiveron que antes de despedir a saíra. ninguén. Non tiveron que despedir a No. ninguén do QA. No. Sí, o sea, algo totalmente desproporcionado, 22% dos QA que traballan no videoxogo contra que no outro espectro os menos afectados son a xente que se dedica a business, digamos a finanzas, as finanzas. Os que están aí cos cartos, só o 2% desas persoas perderon o seu traballo. Digamos os que están un pouco máis arriba, controlando os cartos e tal, non? Bueno, tamén mirando un poquinho cara ao futuro, pois hai moito pesimismo, inclúome nese pesimismo, inclúome dentro deste 56% que din que están moi preocupados sobre como a súa compañía se vai ver afectada polos despidos. Eu non son a única, moita xente que coñezo que unha das cousas que preguntan cando están tendo entrevistas agora de traballo é como está a situación na túa empresa. Vou aceptar este traballo e logo me van despedir, porque hai unha tendencia bastante brutal e inclúome. Eu tamén, Sí. foron preguntas que fixeron agora cando estiven entrevistando e que seguirei facendo, e a verdade é que hai moito medo e hai moito diso que agora mesmo é día tras día e é tanto e tan brutal que xa nin chama atención. Xa case como que está normalizado. E o ano pasado, hai 2 anos, estábamos aquí co podcast coa coña de empresas que mercan empresas, que gran adquisición de millóns, de miles de millóns ocorreu esta semana, e agora estamos un pouco con esa tendencia a ver onde estamos o ano que ven. Espero que isto teñamos un poquinho máis superado, pero Sí, a ver ata onde E chega, non? sabes un pouco como están financieiramente as empresas? Porque ata onde a noticia máis recente que me soa é de que a industria do videoxogo está cada día crecendo en beneficios. Se isto é verdade, os despidos, por que están a suceder, quero dicir. é que iso é o que me chama a min a atención tamén, ou seja, a miña teoría conspirativa, que vos sabedes que eu sempre teño conspiracións para todo. A miña teoría conspirativa é: están vendo do lado e din, que pode seguir facendo o mesmo traballo pero con menos xente, pois entón eu tamén vou facer o mesmo. E evidentemente o que ten cu ten medo. E ti sabes que lle cortan a posición ao do teu lado, que despiden ao do teu lado, pois ti dis, pois voume esforzar máis, vou traballar o doble. Typical Spanish, vamos. Typical Spanish, esa mentalidade, non? Iso por unha banda, e por outra non sei se que tamén houbo un crecemento desmesurado durante o COVID, porque houbo moitísimo consumo de videoxogos, entón as empresas contrataron moitísima xente e agora de repente viron que non poden absorber a tanta xente. Pode ser tamén, perdón, por unha falta de sindicalismo na industria e de... Probablemente. A miña empresa agora mesmo, bueno, a miña empresa, aquí xa non é a miña empresa, non? Pero están vendo de sindicarse tamén, por exemplo, porque estamos todos cunha man diante e outra man detrás. Aquí en Reino Unido anda bueno, pero é que en Estados Unidos, bueno, por como son as leis laborais aí, te despiden, te cortan o acceso e adeus. A min me deron 3 meses para asimilalo. E eu estuve cobrando entre setembro e decembro, que estivo moi ben, sabes? Me deron tempo para... Pero Sí. bueno, non sei a que viña isto. En fin. Hai que preguntar as causas. Os Pero motivos, sí, non? a verdade é que todas teñen moito sentido e é probable que sexa un pouquiño de todas, a verdade. Oxalá o soubera, pero que non, a verdade é que non teño nin idea. Estou segura de que hai moitísima xente que ten outras teorías. E que eu tamén, cando me pasou o que me pasou, me puxen en modo supervivencia. E nin sequera me puxen a preguntarme por qué, me puxen a pensar, Ana, precisas un traballo xa. Entón non me puxen a preguntarme, pero que agora sí, e me está chamando cada vez máis a atención e a cojona que flipas. Porque ademais non é só videoxogos, é que hai moitísimas outras empresas que se están vendo afectadas que non son intrínsecamente de videoxogos. Bueno, sí que son, pero son un pouco máis, non é desenvolvemento, son empresas un poquinho máis satélite que salen a redes de videoxogos como son Discord, Twitch, Pico, que Pico fai software, non fai hardware, non fai software, non, pero Unity tamén que fai software,
pero está tendo un efecto un pouco dominó. Teño esa sensación. Hai que ver A ata ver que onde... pasa no podcast do mes que ven. Hai que ver ata onde chegan as pezas, non? Ata onde estaban colocadas e ata onde caen ou se peta polo camiño. Sí, sí. Ben, pois isto é un programa ata aquí por hoxe, non? Un cortiño, pero intenso. Estou seguro de que próximos, bueno, estos días vai haber máis novas xa. Máis cousas que vos podamos contar. Ao final tampouco vimos aquí dar ninguna chapa e sen sentido. Xa vos falarei do Isaac. Do Isaac podo falar ahora 3 minutiños, pero dicirvos que tenes que marcarlo e insistir de novo. Entón quero saber un pouco máis, a ver se desbloqueo algún personaxe máis ou se me queda algo, intentar chegar aí unha boa porcentaxe de desbloqueo. E xa vos fago un análise tardía, non? Unha retroanálise case dentro de pouco. Xa como for, pois graciñas a todo o mundo por estar aí. Bicos, apertas e vémonos en un meseciño que pasa voando, verdad que pasa voando, rapaz? A mí pásame moi rápido. Sí. Bueno, a mí sí. Cada non ano sei. máis, a verdade. Cada ano máis, non? Démonos Pero a min next. isto de... Esa idea de que decimos, oye, vamos a gravar cada mes, non? E agora pareceme unha burrada gravar cada semana. Non me cabe Sí. na cabeza... Xuro, non é por mal, pero non me cabe na cabeza o que facíamos. Isto, vale, había... Evidentemente, hai un Patreon, e había X responsabilidades, e tamén estábamos moi tal, pero eu, de verdade, lle digo a xente, non quero saber xa o que é gravar cada semana, porque me volvería tolo. Tamén a exigencia laboral que temos agora é diferente, as nosas vidas van mudando. Ben, pero os que teñen que facer contido día a día e non reciben realmente un feedback de moito, o sea, non é o seu traballo, valentía máxima, porque, hostia, hai que ter moita constancia. Sempre valorei moito cando facíamos un programa semanal. É certo, xa digo, estaba o Patreon tamén axudaba, non? O Morcego estaba a tope, pois funcionaba. Pero, hostia, ahora a min como que se me parece, como se diría, moitísimo, porque ahora chega un mes a mes, o sea, vexo vos aquí, falamos, e me parece que non pasou tanto tempo, non? Sí, é certo. E tamén pode ser, non sei, que me chama a atención isto da relatividade, non? De como pasa o tempo segundo pa que e como é, non? Que en realidad vamos facer pues 12 programas este ano aproximadamente, non? 11. É filosófico te pos, Charlie. Xa sei. É que estudiei, non estudiei filosofía, non vayas ti pensar, senón non tería traballo. Non. Grandes filósofos. Jasus. Ei, vémonos en 30 días ou 20 Benidorm moitos. Fest nun mes, bueno, vou vos poñer a cabeza como un bombo. O que? E o mes, este ano é bisiesto. Ten 29 días, Pois febreiro. extra. Non. Así que, non estamos pa iso ainda. Así que veña, bicos, apertas, abur. Chao. ¡Decálogo!